área de cultura da Deputación da Coruña é un referente non só para a provincia, sino para todo o panorama, para toda a Galicia, porque normalmente somos o exemplo do que se fai aquí nesta Diputación e nesta área de cultura por todas as características que temos, por toda a aposta que se fai desde o propio goberno en que realmente cheguemos a todos os recunchos da provincia, ¿no? Entonces, reflicte de forma moi positiva porque creo que temos o sector cultural, as asociacións, a rede cultural, é dicir, temos un montón de factores donde todos están implicados e de alguna forma traballar dentro do territorio facendo comunidade, que casi eu creo que é o novo paradigma no que estamos a traballar. A rede cultural é importantísima para a dinamización cultural desta provincia porque están efectivamente presentes todos os concellos, ¿no? Pero non só os concellos, tamén as entidades, as asociacións culturales, outro tipo de asociacións de festas poden pedir a través da rede cultural pois realmente este tipo de que temos de catálogo que poden pedir a través da nosa rede actuacións e unha forma para estar presentes desde todo, desde artes escénicas, teatro, música, monicreques, todo. O equipo humano que temos ahora mismo na Diputación é importantísimo porque sempre digo, decir, as políticas teñen que ser de alguna forma canalizadas, ¿no? A través desas persoas e temos e contamos pues, no gabinete con asesores que saben moi ben co que facemos e como se fai e con técnicos e todo o personal que rodea. Eu creo que a gran aposta de este goberno durante estes anos van a ser as residencias, e en este caso partimos das residencias de Mariñán, que son o mellor exemplo, ¿no? As residencias artísticas é algo moi necesario para poder manter toda a actividade dos creadores e creadoras, e xa que estamos aquí gobernando unha administración con certos recursos, pues poder chegar a todas a todos os concellos e a toda a parte a todas as asociacións para de alguna forma facer e encher ese oco que non están facendo outras administracións.